E co Rally Berberecho de Noia remataba un dos inicios de tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rally Recalvi máis intensos que se lembran, con 3 probas en apenas un mes. As 3 ademais cunha meteoroloxía que non acompañou en absoluto os habituais do certame. Choiva, tamén, aínda que afortunadamente non tanta como nas anteriores no caso de Noia, onde inscripción e público volveron a demostrar que este é un dos rallies que máis xente move dentro do campeonato. 157 equipos, milleiros afeccionados a pé de tramo e nas cerimonias, todo apuntaba xa desde as verificacións previas que a cousa ia ir de multitudes e de decidir que neumático montar, porque o tempo cambiante ia traer de cabeza a todos os equipos. Rápidos, técnicos, sucios seguro las segundas pasadas, demasiados coches en la inscripción y divertidos seguro. A verdade que gustame un mollado, pero casi me apetecía correr en seco, casi me apetecía correr en seco porque, bueno, pues unha que tiña rodas aí de seco e outra, pois, que var máis rápido, pásalo mellor, porque mollado sí que é verdade que calquera erro estar fora. A verdade é que é un rally que sempre temos ganas de vir, o rally da casa do copiloto co cal sempre hai que estar, e bueno, vamos a intentar facer o mellor posible. Fixemos un montón de cambios no coche do rally pasado que fixemos na liña en agua e tiñamos intención, pois, sobre todo de vir, facer kilómetros e ter un pouco as expectativas a saber onde estamos os cambios que se fixeron, por se na Copa de España toca un rally pasado por auga, pois ter as cousas claras. Sen ceremonia de saída oficial, a carreira en Noia ia a comenzar como nos últimos anos co tramo urbano na tarde e noite do venres, prato previo a unha xornada de carreiras cun percorrido que presentaba algúns cambios. Que non cheguemos a ese número de inscritos é porque os equipos participantes están a gusto con nós, entonces está claro que queren correr o noso rally. E para nós é un orgullo que a xente lle guste os nosos trazados, a nosa zona, a orografía. Bueno, o tempo non podemos dicir que este é moi bo, pero bueno. Son tramos que teñen moitas trampas, polo que falaron os equipos cando viñeron a reconocer os tramos. Tramos que che poden deixar fora a mínima de cambio. Rápidos, eso sí, moi rápidos. Nós sempre cambiamos o recorrido do rally do ano anterior a este, sempre nunca repetimos, entonces, bueno, digamos que este ano a gran novedade é que nos vamos a Rianxo, a zona de Dodro e de Rianxo, son tramos novos, pero bueno, incluso o tramo de Brión cambia casi en 2/3 partes do tramo. O tramo de Lousame nunca se fixo así, ainda que collemos parte de outros anos e tal, pero nunca se fixo así. E, bueno, o Tambre xa é o tramo mítico, pero, bueno, sí que ten novedades tamén. Aos poucos, o numeroso público ia xa chegando ás rúas próximas ao centro de Noia para gozar do primeiro tramo da carreira. Pouca choiva, pero suficiente para deixar o chan esbaradío, e sobre esta superficie, Dani Verdomás marcaba o seu primeiro scratch da carreira. O de Hyundai superaba por apenas unha décima o coco do campeonato. Víctor Senra conseguía aquí o segundo mellor crono, deixando xa a Meira a 2 segundos por detrás. Iago Caamaño e Jorge Pérez completaban o grupo de 5 primeiros clasificados. Alberto Nimo precedía a un grupo destacado entre os top 10B e C, onde David Rivas, Darío Calviño ou Manuel Souto ian ser protagonistas da fin de semana. O espectáculo estaba servido no tramo urbano, un percorrido curto pero no que se empezaban a marcar diferenzas e onde, por exemplo, Javier Ramos perdía tempo por un peón. Ou ao que xa non chegaba Antón Pérez, o non poder arrincar o seu Mini World Rally Car por un problema eléctrico á saída do parque pechado. Un día despois, e cando todos agardaban unha vez máis pola superioridade de Víctor Senra, o do Hyundai World Rally Car daba sorpresa ao deixarse máis de 15 minutos no primeiro tramo.
Un problema co curtacorrentes facía perder moito tempo a Senra, que aínda que completaba a sección marcando un scratch, decidía abandonar no seguinte parque de traballo ou non contar con opcións dun bon resultado. Así pois, Verdomás non se apeaba do liderado en ningún momento, porque tamén arrincaba con moita forza na matinal do sábado, e en 4 tramos había un oco de pouco máis de 20 segundos sobre Alberto Meira. 150, Sasa Fren y 9 con horquilla derecha, sale muy ancho, Vital. Salimos 200. 200, arriba. Ritmo fortísimo do coruñés, que vía así grandes opcións de acadar aquí a vitoria, na terra do seu copiloto, Brais Mirón. Dentro, de 9, abre en 40, a por dentro, derecho 8, Cano y 9 con de 10. 120 rectos, Sasa Fren y 9 con de 7 más, muy rápida, que va a 9 fondos. Meira pagaba con tempo pequenos fallos no primeiro tramo da xornada, polo que agora lle quedaba a dura tarefa de tratar de dar cazo ao seu rival de Hyundai. 3 menos se cierra aguantar 3. Pues seguida, poco tarde, izquierda 6, menos se cierra mucho principio, larga de 30, salimos tope no ceñir 40, izquierda 7 corta por derecha 7 y abrir 30, para derecha 7 20, para tarde izquierda 7 larga de 40, se cierra fin, ceñir final. Por detrás, as cousas parecían estar algo máis claras. Iago Caamaño sentábase na terceira posición, unha cómoda distancia sobre Alberto Nimo. Darío Calviño e Abel Pampillón mantiñan o seu duelo particular pola Top 10B, xa con Ventura fora de xogo. O mesmo que Manuel Souto e David Rivas pola C, pero tamén pola nova copa que se estreaba en Noia, a Challenge R2 Staroil. Na Federación Galega o que buscábamos era darlle cabida a estes vehículos que pouco a pouco ian perdendo protagonismo nos campeonatos nacionais. Creemos que ten moito futuro, como a dis, son 10 coches os que había inscritos na Copa, haberá máis, a verdade é que estamos moi ledos, tanto polo nivel dos vehículos como dos pilotos. Manuel Souto, Diego Félix, David Rivas, Sergio Tabeallo, Jacobo Segade, bueno, moitísimos, varios máis. A verdade é que é unha Copa con moitísimo nivel, penso que para estar entre os 10 primeiros da xeral e que se vai mezclar coa Top 10C, que é o que tamén nos buscamos. E o premio da tempada que ven é unha carreira cun R5 Rally 2 todavía por determinar, nunha carreira do Campeonato Galego de Rallys. Catro tramos máis pola tarde e o agardado intercambio de mellores cronos entre os dous equipos máis rápidos do rally. Meira tratando de recuperar o tempo perdido e Verdomás defendéndose deses ataques para conseguir unha victoria que se vende moi cara no Campeonato Galego. Abrimos bien, a muy tarde, de 7 menos trazar. 120 rectos. Sas y 9, con poco tarde, derecho 82, ancho, 120. A diferenza final quedaba un pouco en menos de 20 segundos. Verdomás e Mirón lograban a súa primeira victoria absoluta da tempada. Meira e Abelino Martínez novamente terían que conformarse coa segunda posición, porque ademais recibían unha penalización dun minuto por decisión dos comisarios deportivos que non afectaba a súa posición final. Sigue, 100 y 9 fondo, y nuevo fondo, abrimos 120, para muy tarde, izquierda 96 fondo, abrimos 120 más. Un ritmo moi alto esta mañá ca chuvia e ca néboa que había, e sobre todo sendo de noite, e creo que iso fixo darnos un poquinho de ventaxa, non? Unha renta que intentamos ir conservando durante todo o día, xestionando como podemos, e a verdade é que moi contento, sobre todo por a posta a punto do coche. A verdade que mellorou moito, vamos moito máis a gusto conducindo do que fomos no cocido un pouco nestas condicións, daquela nada, intentar poder estar nas próximas carreiras se non coincide co Campeonato de España, e tentar loitar polo Supercampeonato R5.
Ganar sempre é ganar, pero bueno, na casa a verdade é que é moito máis especial. Empezamos o rally con moitas ganas, bueno, pois fallou Víctor, e cando falla Víctor, pois hai máis opcións de quedar os outros na vitoria. Frenando fuerte, derecha 2, menos se cierra mucho, lenta. Izquierda 7, por derecha 6 en curso y raro ceñir, salimos tope, 50, derecha 7, 60. Perdemos 20 e algo segundos no primer treito, un problema de comunicación, o tema da centralita, de casco e tal, e sen escoitar pois non podes ir ao ritmo que tocaba, pero bueno, logo se solucionou e fomos pouco a pouco indo recortándolle a Verdomás, pero bueno, foi bastante sólido e non cometeu ningún erro, nada. Un ritmo moi alto e intentamos recortar, como dixo Alberto, o máximo con Verdomás, ele non cometeu ningún erro tampouco, fixamos varios scratch e, bueno, o coche está aquí enteiro, que tamén é importante, uns bons puntos para o campeonato. Máis obxectivo que o de completar kilómetros e seguir adaptándose ao novo coche, Caamaño confirmaba tamén a terceira praza, unha por diante de Alberto Lin. Empezamos de menos a más ayer, sabíamos que nuestro puesto este rally sería cuarto, con el abandono del World Rally Car pues nos encontramos con el podium y bueno, estuvimos todo el día haciendo kilómetros, conociendo un poco el coche porque es la segunda vez que cogemos el coche y probando, fue el rally perfecto para probar agua y seco, ¿no? Y bueno, fantástico, al final sí, fallaba un poquito ahí y no quisimos subirlo de vueltas para no estropear nada. Por lo demais, esta pequena saída de estrada deixaba fora de xogo a Abel Pambillón. Darío Calviño, tras superar problemas eléctricos que xa aparecían na primeira xornada de carreira, topábase así con outra opción de ouro para callar un gran resultado e vencer dentro da Top 10B, como xa fixo na última carreira celebrada na Coruña. Manuel Bouzas e David Lojo completaban este primeiro podio das copas que puntuaban en Noia. Onte non nas tiñamos todas con nós, fallaba o coche no control horario, apagábase, pensábamos xa que non íbamos nin facer o tramo urbano, pero bueno, arrastrando un pouco xa os problemas de Coruña, e no primeiro bucle tamén lastrounos un pouco bastante e, bueno, na primeira asistencia despois do primeiro bucle conseguimos arreglar. Darío pouco a pouco, pois nada, demostrando todo rápido que eu intentando aportar o meu graniño da arena, no? con todo, collendo ritmo, dándolle confianza, ademais, algún tirón de orellas tamén, pero bueno. E nada, e aquí estamos, a verdade é que moi contento de poder axudar a Darío a ganar a Top 10B. Intensa así que estivo a xornada entre os Top 10C e tamén a Challenge R2 con Manuel Souto e David Rivas. Souto chegou a ter unha vantaxe de algo máis de 20 segundos, pero no último bucle o seu rival lanzábase a por todas. O cabo nada mudaba e Manuel e Raquel Rodríguez lograban a vitoria en ambos os trofeos, pero a diferencia final apenas quedaba en 6 segundos. Javier Lariño na Challenge e o Renault Clio de Álvaro Pérez na Top 10C completaban ambos os podios. Se non recordaba rallies así tan duros e ao ser as condicións tan cambiantes ao final pois generache moito máis estrés, máis cansancio, pero moi ben, contentos co traballo feito, vese que dá resultado. Sí, no, a verdad que está sendo un bo ano e nada, moi contenta, a ver se seguimos carracha. Dúas de dúas tamén para Marco San Román na Pirelli AMF. O do Citroën C2 volvía a protagonizar un deses rallies de menos a máis, aumentando o ritmo para sumar unha nova vitoria dentro desta Copa. Pola súa banda, e a pesar de problemas coa amortiguación, Carlos Conde sumaba tamén un novo podio nesta cita, mantendo as súas opcións para a final de tempada.
Terceiros en Noia clasificábanse Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez, logrando superar problemas na matinal coa caixa de cambios, que a piques estiveron de levalos ao abandono. Polo camiño tamén quedaron equipos destacados como os de Dani Álvarez ou Guille Vilavedra. Entre as novidades desta Copa, Alexis Vieites, gañador do volante FGA no cocido, decidía aquí cambiar de montura e de trofeo, pasando a disputar a AMF a partir de Noia. Aquí remataba quinto, aínda cunha penalización dun minuto. Parece que a tónica do campeonato vai ser esa, así que nada, pois a estrategia un pouco similar a Coruña, esperar un pouquiño pola mañán a ver que pasaba e pola tarde sí que tocou en seco apretar un pouquiño máis. A tempada de momento vai ben, o que digo, non? Vitoria en Coruña, pois a primeira participación, Vitoria tamén en Noia, de momento as cousas van ben nese sentido. Sí, bueno, es que levamos tempo nisto, non? Sabemos que isto se gira moi rápido, pero bueno, o importante é ir sumando, así que 2 de 2, fabuloso para nós, sí. En canto aos participantes no volante, a mala serie segue acompañando a Adrián Torreiro. Novo abandono cando lideraba a categoría unha vez máis e nova vitoria, a segunda consecutiva para o equipo líder provisional, o formado por Ángel Vizoso e Brais López. Os do Citroën Saxo gañaban con autoridade, levándose tamén a bolsa PSP. Roberto Suárez e Alejandro Castro eran segundo e terceiro. Pouco a pouco, a ver que tal iba, porque logo secou, porque non conocíamos as rodas de seco, que vai estar foi todo mollado esta temporada, e vemos que agarran unha animalada, e, bueno, pues, Dousame gustounos moito, corrimos ben, Noia non. Rianxo sí que vimos que xa iba un pouco duro para a suspensión, que tuvimos que cambiarla o viernes de as presas, pero bueno, saleu perfecto, así que nada, todo ben. Nesta ocasión, nin sequera un par de picadas impediron a Adrián Regueira e a Sergio Fernández facerse coa vitoria entre os equipos do Criterium. Os do Peugeot 106 comenzaban a xornada lanzando un ataque co que abriu oco suficiente para controlar durante toda a xornada os seus rivais, moito dos cuales, caso de Martín Varela, optaban por tomarse as cousas con máis calma, dado o estado dos tramos. O gañador desta Copa en Lalín facíase aquí co terceiro chanzo de podio. Segundos remataban Geray González e Borja Grandal, vencedores tamén na BK25. Y tarde, derecha 3, rápida, pasando puente. 80. Conseguimos a victoria, costounos un pouco porque tuvimos un par de pinchazos aí a final de tramo inesperados que nos puxeron así un pouco contra as cordas, pero moi ben, a verdad que, bueno, penso que fixemos un bo rally. E quitando os pinchazos non tuvemos ningún fallo, así que podemos estar contentos. Felicitar tamén a Sergio, que fai un traballo de 10, e con un seguro aí. Fora das copas, un rally de Noia non é un rally de Noia sen a presenza de Manolo Senra e Faustino Suárez, que quedaron preto do top 10 desta proba. Tampouco é sen a presenza do espectacular Javier Ramos Grille, co seu Ford Sierra Cosworth e primeiro clasificado dentro do grupo 6. O grupo 7 era para outro dos esperados no galego de rallies, Javier Martínez Carracedo. En Noia tamén se produciu o retorno de Juan Lojo. O de Muros subíase para a ocasión a este Peugeot 208 N5. Espectáculo, moito espectáculo nesta edición do Berberecho de Noia. O certame tomase agora un merecido descanso dun mes ata a seguinte cita.
Nova cita do Supercampeonato de España de Rallys e novo dobrete para o Recalvi Team. José Antonio Cohete Suárez soma e segue na súa loita polo título desta tempada e o ourensán Javier Pardo séguelle o seu ronsel, convertendo ambos a Skoda na marca para bater neste 2025. Asturiano e galego lograban as dúas primeiras posicións no Rally Sierra Morena, segunda cita da tempada e primeira sobre asfalto. A carreira cordobesa era de máis puntuable para o Campeonato de Europa ERC, e no que mesmo Suárez lograba a terceira posición final. A Pardo tocoulle esta vez esforzo dobre ao ter unha posición de saída moi atrasada, o que se atopaba os tramos moito máis sucios e con máis posibilidades de picar neumático. Con todo, repetía o resultado de Lorca, deixando para Pepe López e o estradense David Vázquez a terceira posición final, aínda faltos de adaptación ao Hyundai en asfalto. Álvaro Muñiz conseguía aquí a cuarta praza e Roberto Blacha quinta, aínda que o seu obxectivo esta tempada está no ERC. A baixa de Iván Ares nesta proba quedou cuberta polo asturiano Alejandro Cachón, que os mandos do Toyota do galego liderou a proba ata o seu abandono por saída de estrada. Polo demais, gran resultado dos integrantes do equipo Breogán. José Lamela, Adrián Díaz e Daniel Remuñán coparon o podio na Yaris Cup. Na Hyundai, a copiloto Melisa Lorenzo foi a gañadora co catalán Arnau Bartés. Alex Medín e Iván Bouza foron quintos e Adrián Vázquez sexto. Primeira cita da tempada no Campeonato de España de Rallys de Asfalto e primeira vitoria para os galegos Jorge Cajiao e Javi Martínez. Os do equipo Recalvi estrearon con éxito a evolución do Alpine GT Plus nunha carreira na que o seu principal rival, o canario Enrique Cruz, terminou finalmente a case medio minuto. 10 tramos de intensa pelexa nos que Cajiao foi segundo a segundo ampliando a súa vantaxe sobre Cruz, que xunto co de Narón perfílanse como os principais aspirantes ao título desta tempada. Pola súa banda, o caixón máis baixo do podio ia parar nas mans de Dani Verdomás e Brais Mirón, de volta nacional agora co Hyundai i20 Rally 2, que tivemos ocasión de ver xa en Larín e tamén en Noia. Máis de 10.000 persoas ao longo de toda a fin de semana, 70 carreiras entre mangas clasificatorias, semifinais e finais. 70 tamén os pilotos que tomaron parte, procedentes ata de 15 países distintos, España entre eles. O circuito de Montalegre acollía con éxito a estrea do Rally Xe, un certame continental da especialidade de máis espectacular do automobilismo e que, sen dúbida, está en auxe, como demostrou esta primeira cita e que de feito dividiu o continente en zonas ou rexións. A de Portugal forma parte, obviamente, da zona sur. A proba estaba dividida en dúas xornadas completamente independentes, coas distintas mangas de adestramento, clasificatorias, semis e finais. Intensas carreiras onde ninguén regala un metro. Así as cousas, o sábado Ulrich Linemann facíase coa victoria entre os Tracción Total Open co seu Volkswagen Polo Supercar. Casper Jansson facía o propio dentro dos espectaculares prototipos FC2, mentres que o neerlandés Nathan Otting impoñíase nos Tracción Total Pro-Am. Entre os Supercar Lights, o galego Sergio Bello comenzaba a fin de semana con grandes expectativas nas mangas previas, chegando a colocarse primeiro á saída da final. Pero neste lance, na entrada a Joker Lap, perdía posicións, primeiro cuarto, para rematar finalmente quinto e último clasificado. A victoria era para o francés Julien Meunier.
O Open, dúas rodas motrices dianteira eran cousa do portugués Andrés Sousa, dobrete luso, pois se sumaba un coñecido na nosa comunidade, Joao Traila, gañador entre os Carcross Junior na final do sábado. O domingo, novamente co tempo a favor de organización e de público, volvían vivirse emocionantes carreiras que redondearon a fin de semana no circuito de Montalegre. Sousa repetía ante os tracción dianteira facendo pleno nesta fin de semana. A él uníanse José Oliveira en tracción total Pro-Am e Alexandre Borges en Carcross. A Junior neste caso era para o sueco Carl Svedlund. Entre os turismos máis potentes, Nathan Otting tamén volvía a subirse ao máis alto na súa categoría. Tommy Hallman facía entre os FC2. E Tobias Darbach en Supercar Lights, onde Sergio Bello vivía unha xornada completamente distinta do sábado. Tras varios problemas nas mangas previas e mesmo a rotura dun palier, saía último na final, pero lograba remontar ata a terceira posición. Un caixón de podio que puido ter sido máis, demostrando ser un dos equipos máis competitivos dentro desta categoría. Comezou a tempada no Campeonato Xunta de Galicia de karting e fixo tamén do mellor xeito posible. No circuito das Pontes deronse cita máis de 100 equipos para afrontar un novo ano de carreiras na categoría base do automobilismo. Precisamente por categorías, entre os rookie, o mellor clasificado final foi Meizán Granda, que no final da xornada sumou 35 puntos, polos 30 de Aitor Otamendi e os 21 de Marco Estevez. Un chanzo por riba na modalidade mini, primeira posición para Rafael Simón, seguido na xeral de Dani López e Jorge Peña. Enzo Prada foi o primeiro na modalidade mini Nobel, destinada aos equipos debutantes. Alejandro Méndez foi o primeiro clasificado na categoría Junior. Completaron o podio Ramiro Marín e Martín Mori, respectivamente. Entre os seniors, primeiro triunfo da tempada para Saúl Vaz. Brais García e Nicolás Rodríguez foron segundo e terceiro clasificados. Entre os participantes na categoría Raíña, os KZ, o primeiro posto ia parar nas mans de Lino Collado. O segundo foi para César Álvarez e terceiro Daniel Fábrica. KZ2, o gañador foi Guillermo Carrera, seguido de Jorge Suárez e José Ignacio Méndez. O certame dá agora un longo salto ata a seguinte proba. Será a finais de xuño no circuito de Outeiro de Rei. Pero o próximo conto crono virá novamente cargado de contidos dedicados ao motor e estaremos de volta co Rally Mariña Lucense.